Ao final desta rúa estaría a famosa Tintorería España, aberta no 1915, nunha época onde a xente non tiña moita roupa e se reciclaba moito. O vestido de festa e o traxe feito a medida duraba toda a vida e levábase á tintorería. A morte era unha aliada fiel ao negocio. Cada vez que falecía alguén, toda a familia acudía ao tinte para o loito. As pandemias, como a gripe española, constituíron un pulo para estes negocios. Ademais de lavado e planchado e colorantes, fabricaban hipoclorito de sodio a través de electrólisis. E ademais de vendela, regalábana para frear pandemias. Para aproveitar o vapor que xeraba a fábrica, crearon na parte de atrás a casa de baños El Cisne no 1927. Foi a primeira ducha de auga quente da cidade. Viña a solucionar moitos dos problemas de hixiene e salubridade da época. Cando se edificou esta rúa, mudáronse para acabar pechando no 2004. Dende aquí, mirando cara á praza, vemos o conxunto urbanístico La Rosaleda, construído nos anos 40 e seguindo o estilo regionalista. Esta cooperativa de vivendas dalle un aire distinguido á zona. Están todas habitadas e é moi raro velas á venda. Proxectáronse como unha especie de cidade-xardín, sendo este estilo cada vez máis valorado. Seguimos o percorrido baixando a República Argentina ata a igrexa de San Fernando.